Baixo pantalón, cintura saia, guión baixo ata o final da páxina é unha cantidade irrisoria. Miña avoa non puido facerse autónoma, non lle daban as contas. Miña avoa non se puido xubilar. Eu buscoa nas palabras que escribiu, e buscoa nas palabras que eu escribo. Que estaría pensando cando fixo todo isto? Hai tantas cousas que me gustaría preguntarlle. Ás veces na vida as puntadas tórcense. E cando pase iso, que fago? Seguir. Ti acostúmate sempre a hilvanar, e así se hai que rectificar é máis fácil. E vía, ti tiras para diante. Hoxe no recreo, volveu tocar o xogo da corda. Escondime no patio ata que tocou a alarma. Soou o timbre e todas subiron a clase. Marcharon e quedou a corda esquecida no patio. Deixaron a corda no patio. E eu tiña no meu peto unhas tesoiras. Ali, a corda tirada. No peto unhas tesoiras. E fíxeno. Comecei a cortar a corda en 1000 anacos. E ali, ao lado da miña avoa, foi onde aprendín a crear. Ela compoñía con teas e eu cosía con palabras.